O primeiro asunto non é un acordo, é un examen de medidas obrigado pola actualidade. Coñecimos nesta fin de semana as medidas adoptadas polo Goberno central frente á crisis en Irán, as medidas de apoio económico. O Consello da Xunta de Galicia coñeceu un informe elaborado de urxencia pola Consellería de Facenda sobre o impacto que estas medidas teñen en Galicia. Somos absolutamente conscientes, dixémolo dende o principio, fomos a primeira comunidade en reunirnos cos principais clústeres industriales e logísticos para analizar o posible impacto e as medidas a tomar. Concluímos todos unha crisis nacional que había que dirixirse, en primeiro lugar, de xeito directo o Goberno central. Pedimos, dende logo Galicia, pero outras moitas comunidades autónomas, ser escoitados respecto ás medidas a adoptar. Nada desto sucedeu, como coñecen. O Consello de Ministros, na súa reunión extraordinaria do venres pasado, adoptou unha serie de medidas que foron nese accidentado Consello de Ministros, que foron publicadas seguidamente no Boletín Oficial de Estado. O que fixemos, como decía, foi analizar ou coñecer, debatir o informe presentado pola Consellería de Facenda sobre o impacto directísimo que estas medidas teñen nas arcas autonómicas. Porque é certo que se tomaron sin ningún tipo de diálogo, sin escoitar en absoluto as comunidades autónomas, desde logo a Xunta de Galicia non, pero as medidas impactan moi directamente. Hai tres impostos sobre os que pivotan as medidas: a reducción do IBE, a reducción dos impostos especiais sobre os hidrocarburos e o que afecta o imposto sobre a electricidade. Son tributos cedidos ás comunidades autónomas, polo que o impacto das medidas adoptadas impacta na facenda das comunidades autónomas, e a facenda das comunidades autónomas é a que sostén os servizos públicos que prestamos ás comunidades autónomas e, polo tanto, a Xunta de Galicia. No caso do IBE, a recaudación repártese a partes iguais entre as comunidades autónomas e a Administración Xeral do Estado. Nos impostos especiais, o 58% da recaudación vai para as arcas autonómicas. E no caso do imposto sobre electricidade, un tributo totalmente cedido, o 100% da recaudación é unha recaudación que nutre as arcas autonómicas. Por lo tanto, isto supón que o impacto en Galicia, o que os impostos dos galegos, o que a falta de disponibilidade que isto vai supoñer cada mes, hai en principio a vixencia do Real Decreto son 3 meses, son 40,2 millóns de euros. É dicir, nos 3 meses de vixencia, a Xunta de Galicia deixará de ingresar nas arcas autonómicas 120,6 millóns de euros. O desglose serían, por mes, 23 millóns pola recaudación do IBE, do Imposto sobre o Valor Engadido, 7,7 millóns polo Imposto Especial sobre Hidrocarburos e 9,5 millóns polo Imposto Especial sobre Electricidade. En total, en 3 meses, 120,6 millóns de euros de menos. Somos perfectamente conscientes de que era necesario adoptar medidas, somos perfectamente conscientes de que as persoas neste momento necesitan que se lles axude unha disminución nos costes, pero tamén creo que todo o mundo é perfectamente consciente de que se un esforzo compartido, primeiro, o lóxico era telo debatido, non coñecelo como se coñeceu o venres, e, en todo caso, os galegos teñen que saber que a aportación de Galicia a este esforzo non é un esforzo do Goberno central, é un esforzo das persoas cos seus impostos, pero a baixada de recaudación durante os 3 meses de impacto, e sempre que se mantiveran estas medidas, sería 120,6 millóns de euros cos que se sosteñen os servizos públicos. Por lo tanto, Galicia aporta 120,6 millóns de euros a este esforzo que hai que facer nestes momentos. O que vamos a facer, xa estamos facendo, pero ahora neste aumento dos puntos de medición que vai ser onde está ese computador cuántico que permite, para que se faga unha idea, obter en